Finalmente, a Xunta optou por derrubar o antigo edificio da discoteca Esta Curva, en lugar de rehabilitalo. O proxecto de demolición xa está rematado, polo que en breve se iniciará este proceso, que permitirá crear a futura residencia de maiores. Mentres se executa, a Xunta continúa coa redacción do proxecto constructivo, un trámite que dende o Concello confían en que se vexa acelerado para poder así dispoñer desta infraestructura a maior brevidade de tempo posible. Me comunicou que había xa un proxecto de derribo do que era a antigua Esta Curva, que é onde vai haber esa nova residencia para 100 usuarios, e tamén avanzamos no Concello despois de firmado o convenio ca remisión de toda a documentación da cesión deses terrenos para que poda continuar política social con todo o que é a tramitación. A futura residencia de maiores de Ribeira contará cun orzamento duns 10 millóns de euros. Será financiada con fondos europeos e nela aplicaránse as innovacións do novo modelo residencial que pretende poñer en marcha a Xunta. O futuro edificio contará cun total de 100 prazas, que estarán distribuídas en módulos de convivencia de 25 residentes, con habitacións individuais e baños adaptados, entre outras melloras.